bajé rápido, estaba en pijama, bajé corriendo las escaleras rápido, llegué aquí y me dijeron como que se está ahogando una persona y subí corriendo y el otro chico, el camarero también, cuando subimos arriba nos dimos cuenta era que se estaba prendiendo la casa y nada, y la bajamos así a rastras y todo. De hecho tengo los brazos arañados porque a la señora tenía miedo. Salvadas dun incendio polos veciños, ese é o titular do acontecido a tarde pasada en Ferrol. O suceso produciuse no terceiro andar dun edificio da rúa Pardo Baixo. Había moito fume e unha das habitantes da casa baixou o portal a pedir axuda a berros porque unha muller de idade avanzada estaba afogando, segundo ela. Rescatárona entre o veciño que acaban de escoitar e o persoal dun local de hostalería da zona. Boas tardes, estamos a mércores 7 de xaneiro, aquí comeza o Galicia Noticias. No concello ourensán de Taboadela ardeu unha vivenda, trátase dunha casa situada no lugar de Abeledo. O incendio afectou sobre todo a parte máis antiga do inmoble. As 3 persoas que viven nela lograron poñerse a salvo das lapas. Pedían auxilio porque estaban 3 dentro. Sí, e o señor é bastante maior, que xa ten 80 e pico anos. Me día medo, hasta lá o alto de todo, bueno. Porque ademais como é madeira, pois salían músicas así, pero músicas grandes da madeira, non sabe? Completamente emborcado quedou este coche que ven nas imaxes tras sufrir un accidente en Traba, no concello de Coristanco. Cando chegaron os equipos de emerxencias ao lugar non atoparon o condutor nin ningún ocupante do turismo. Trátase dun vehículo roubado. A Garda Civil mantén aberta unha investigación. En Cangas seguen as queixas por verteduras ao mar en distintos puntos do litoral. Agora foron os veciños da zona de Santa Marta os que alertaron dun novo caso en plena xornada de Reis. A auga sucia e fedorenta saía polo aliviadoiro do pozo de bombeo da Rúa Pragueira, no lugar de Cantón, moi preto do paseo marítimo. O Seprona confirma que leva 10 anos recibindo denuncias. Tanto os pescadores como os veciños están fartos e piden solucións. Había un ruído na estrada, entón baixei a mirar que era e resulta que era unha vertedura que se estaba a facer, unha vertedura incontrolada no antigo vertedeiro de aguas que había en Santa Marta. Entonces eu, claro, collín e procedín a chamar ao 112 para denunciar isto, porque xa non é a primeira ni a última vez que o fan, e isto non se pode consentir. E a de hoxe segue a ser unha xornada de frío e tamén de neve en algúns puntos da comunidade. As temperaturas máis baixas volven rexistrarse nas provincias de Lugo e Ourense. As nevaradas condicionan a circulación en varias estradas, nalgúns puntos con restriccións para buses e camións e obrigatorio usar cadeas e neumáticos de inverno. Volvemos a neve, con muchísimo frío, moita xeada. A ver, sumebe pola ventana e digo, a ver se salgo de aquí, porque fai un pouco de cuesta. E mira, salín, vin a comprar e marcho outra vez para casa. Digo, está o día así, mellor que encerrarse. Comprei un R-Xos, fuera. Penso que foi cousa de madrugada que sí que se prestou o manto blanco este. Verdad que é moi bonito, sempre agradable. Ollo na carretera e disfrutala quen poda. Comezamos con ese incendio que esta madrugada calcinou unha vivenda do lugar de Abeledo, en Taboadela. A arestora descoñécese as causas do lume que deixou únicamente danos materiais, pois as 3 persoas que residían no inmoble conseguiron saír ilesas. Co tellado colapsado e o interior arrasado polas lapas. Neste estado quedou un inmoble do lugar de Abeledo, no concello de Taboadela, tras un incendio esta madrugada. A propiedade que conecta con outra estrutura polo interior para conformar unha única vivenda comenzou a arder minutos antes das 6. Foi entón cando unha veciña escoitou os berros de auxilio das 3 persoas que se atapaban no interior e deu aviso aos servizos de emerxencia tras percatarse de que o inmoble se atopaba envolto polas lapas. Pediron auxilio. A miña rapaza foi a primeira que se levanta porque dorme nesa habitación e foi a primeira que viu, e foi a que chamou a 112. Me día medo, hasta lá o alto de todo, bueno. Porque ademais como é madeira, pois salían músicas así, pero músicas grandes da madeira, non sabe? Porque esta parte de arriba é planchada, pero a parte de arriba ou a parte da baixa é escallola. E tiñamos de medo tamén que viñera aquí ás casas.
Ata o lugar desprazáronse os bombeiros de San Cibrao, do que es de Pereiro de Aguiar e de Terras de Celanova, tamén efectivos da Garda Civil e un dispositivo de urxencias sanitarias. A súa chegada, os servizos de emerxencias lograron controlar o lume cando comezaba a estenderse dende a estrutura de madeira cara o resto da vivenda a través do tellado. O rápido traballo de extinción permitiu que a parte máis nova da estrutura apenas sufrise danos. Tampouco houbo que lamentar ningunha perda persoal, pois todos os habitantes do inmoble saíron ilesos. Es una vivienda bastante grande, parece que es como dos viviendas unificadas y unidas en el interior. Entonces, a la llegada de los compañeros lograron parar el incendio por el tejado, porque ya estaba pasando a la segunda vivienda y se consiguió controlar. Lo que pasa es que de la otra parte más antigua, digamos, pues la arrasó por completo. Unha vez extinguido o lume, a intervención dos bombeiros prolongouse durante varias horas nas que arrefriaron o espazo calcinado con escuma para evitar que se reavivasen as lapas. Polo momento, descoñécense as causas do incendio que permanece baixo investigación. En Ferrol, 2 mozos salvaron dun incendio a unha veciña nonaxenaria da rúa Pardo Baixo. A súa filla baixou pedir auxilio ao portal despois de que unha tixola iniciara o lume na cociña. Por sorte, houbo quen non dubidou en axudar. Iria. Si, o camareiro deste restaurante e outro veciño escoitaron os berros de auxilio e non dubidaron en subir ata o 3º piso deste edificio para rescatar a unha señora moi maior a que baixaron a pulso pola escaleira no medio dunha intensa fumareda. O parecer o lume comezara nunha sartén esquecida na cociña, pero para cando os bombeiros chegaron xa non había perigo grazas á heroica acción destes 2 mozos. Eran as 3:30 da tarde cando Luís apagou a tele para escoitar os berros que chegaban da rúa. Unha veciña pedía auxilio dende este portal. Súa nai estaba no 3º andar e corría perigo. Bajé rápido, estaba en pijama, bajé corriendo las escaleras rápido, llegué aquí y me dijeron como que se está ahogando una persona. Y subí corriendo y el otro chico, el camarero también. Cuando subimos arriba nos dimos cuenta era que se estaba prendiendo la casa. Malia que non vían as lapas, o fume era intenso e a muller estaba asustada. Así e todo, baixaron a pulso pola escaleira. De hecho, tengo los brazos arañados porque la señora tenía miedo, la señora que veníamos bajando, y se nos agarraba aquí en los brazos y me arañó un montón. Luís e o camareiro do restaurante non dubidaron en arriscar a súa vida para salvar a veciña, unha muller moi maior con problemas de mobilidade. Como que es la vida de una persona, ¿sabes? En ese momento tú no piensas como que me voy a intoxicar o que me voy a quemar. Tú lo primero que piensas es en ayudar a la persona, ¿sabes? Que está en peligro. Cando os bombeiros de Ferrol chegaron, nai e filla estaban a salvo na rúa. Por sorte, todo quedou nun susto, para elas e para as veciñas do edificio que foron desaloxadas tamén por precaución. Claro, cando che din que hai un incendio arriba, e non sabía que clase de incendio, e sei que o señor que cuidou é moi maior, e xa ten moitos problemas, e que un poquinho fume, pois acaba de... É que como os pisos son moi antigos, pois se se poñen a arder, pois isto arde como nada, como papel. Outra sorte foi que o lume da tixola non se estendera fora da cociña. Os bombeiros aseguraron e ventilaron o edificio e as veciñas volveron aos seus pisos despois de que estes 2 mozos lles fixeran o mellor agasallo de reis posible. En Coristanco produciuse un sorprendente accidente na tarde do Día de Reis no que un coche quedou completamente emborcado e o condutor deixouno ali abandonado e fuxiu. Reyes. Sí, pero que amais o vehículo sinistrado figura como roubado na mesma tarde do Día de Reis, é dicir, pouco antes do accidente que aconteceu contra as 5 da tarde. Foi nesta estrada que une Traba con Rus, onde o condutor protagonizou unha aparatosa saída de vía, emborcou e despois, como dis, fuxiu deste lugar dos feitos. A Garda Civil mantén aberta unha investigación para tratar de esclarecer todos estes feitos. Completamente emborcado, así quedou o vehículo despois de protagonizar unha saída de vía pola marxe dereita por causas que aínda se descoñecen para acabar metido na gabia. A miña filla viu o coche e malo xenro, pero non sabemos nin de quen é o coche nin quen era, solamente vimos o coche e nada máis. As 5 paseo por ali, estaba xa carrodas para arriba, non hai máis, estaba a Guardia Civil, protección e nada máis. Non había ninguén máis porque o condutor, tralo accidente, fuxiu do lugar. Polo momento, tampouco se sabe se era o único ocupante do turismo que circulaba por esta estrada de Coristanco que une Traba con Rus. A ver, se deixan o coche aí é porque non era dele seguramente, pero eu non sei. Este equipo do Galicia Noticias puido saber que o vehículo sinistrado fora roubado na mesma tarde do Día de Reis pouco antes de acontecer o accidente.
É unha carretera que suele haber moitos accidentes, aí nesa curva principalmente, antes do cruce que vai para Xiavia, hai moitos accidentes sempre, pero non máis. Eu non sei. Con coches emborcados. Emborcanse coches, salen para a coneta, e que lle cadra. Para poder localizar o condutor do turismo e esclarecer todos os feitos, a Garda Civil xa abriu unha investigación. Imos agora coa resolución dun xuízo por agresión sexual que lles contaramos na Audiencia Provincial de Lugo. Este xulgado acaba de absolver o acusado de agredir sexualmente dúas mozas menores de idade. A sala sinala que non hai probas suficientes para condenalo. A sentenza di que neste caso ha de partirse do feito certo, recoñecido por todas as partes, de que o procesado mantivo unha relación con ambas rapazas, que eran menores de idade. E explica que non pode constatarse que lle realizara tocamentos ás víctimas tal e como se denunciara. Con todo, deixa claro que a absolución non presupón a inocencia do home, senón simplemente a falta de probas contundentes. Hai veces en que os falcatrueiros parecen especialmente alleos ás consecuencias dos seus actos. Vexan o que aconteceu en Cervantes. Derramaron 20 toneladas do sal que se emprega para prevenir accidentes de tráfico por xeo e neve cando máis falta facía. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. É imprescindible que boten sal na carretera, entonces inhabilitar o saleiro, pois claro que non é adecuado. Fai moito daño. Pode haber hasta accidentes por non haber sal. A neve volveu esta noite á montaña de Galicia. Nos cumios das provincias de Ourense e Lugo nevou sobre branco. Con todo, non hai arestora complicacións agás na subida á estación de montaña de Manzaneda, onde, segundo o tráfico, hai que usar cadeas. As comunicacións con Zamora si están limpas, pero a sensación de frío nestes municipios do leste da provincia de Ourense é realmente intensa. A zona oriental da provincia de Ourense amenceu hoxe branca. Nas primeiras horas do día, tráfico recomendaba precaución pola nevarada nas comunicacións coa meseta, pero a arestora, tanto a 52 como a Nacional 525, están limpas no límite con Zamora. A Nacional está ben porque, como pasan as máquinas, cada 2x3 e botan sal, circulase bastante ben. A ver, hai que ir con precaución, non é como cando está seco. Pero normalmente hoxe andase ben, sin problema ningún. Pola Nacional e pola autovía? Sí. A néboa é o que dificulta a visibilidade agora na estrada entre Mesón de Erosa e a Canda. Do resto, sen incidencias. Estivemos dando unha ronda polo Concello, polos pobos do Concello e nada, todo calmado. Había unha borrasquiña pequena, sin hielo, non se veía aparentemente que haiga peligro. Nada grave. Na Mezquita a temperatura mínima hoxe foi dun grau baixo cero, pero a sensación térmica é de bastantes graus menos polo frísimo vento do norte. Foi na montaña ourensá, na Veiga e en Manzaneda onde se rexistraron os datos máis baixos, -5 e -4 graus respectivamente. Volvernos a neve con muchísimo frío. Eu levo jersey sobre jersey, levo plumas, botas e todo, hoxe puxen todo. E o gorro e todo. Bueno, pero a godiña é fría, foi sempre fría. Non hai que extrañarse. A ver, se me veo pola ventana, digo, a ver se salgo de aquí. Porque fai un pouco de cuesta. E mira, salín, vin a comprar e marcho outra vez para casa. Digo, está o día así, mellor que encerrarse. Comprei un R-Xos, fuera. Con esta friaxe, moi pouca xente na rúa. Quen pode está o quente na casa vendo pola ventá as fermosas estampas que deixan as últimas folerpas. Pola tarde non había neve ningunha, penso que foi cosa de madrugada que sí que se prestou o manto blanco este. Verdad que é moi bonito, sempre agradable. Ollo na carretera e disfrutala quen poda. Os cativos son os que máis gozan da neve. Ao non teren aínda colexio, aproveitan para facer bonecos en lugares como Cebreiro, onde caeu sobre nevado. Na provincia de Lugo, malia neve, tampouco houbo complicacións. Arestora só en Ourense, na estrada que sobe a Cabeza de Manzaneda e en Casallo, en Carballeda de Valdeorras, fan falta cadeas. A causa da baixada das temperaturas, un dos principais riscos reside na aparición de xeada ou mesmo placas de xeo nas estradas que poden facer esvarar os vehículos. É por iso que compre extremar a precaución ao volante e seguir unhas recomendacións de seguridade para evitar perder o control do coche. Da man do frío, a circulación polas estradas volvese máis complexa e arriscada nestas datas. A causa das baixas temperaturas son múltiples os puntos da rede viaria galega nos que habitualmente se forma xeo na calzada a estas alturas do ano.
Unha das principais consecuencias é a perda de adherencia dos vehículos ao asfalto, o que complica manobras como xiros ou freadas e incrementa o risco de sofrer un accidente. Que se nos vai ao coche, non? Esvarare, irnos hacia a cuneta ou provocar un accidente con máis coches. É o riesgo máis grande que temos. Ante o risco que atinxen estas condicións, a principal recomendación de seguridade é evitar coller o coche ou deterse nos casos de maior afectación. Con todo, non sempre é posible anticipar o estado da calzada, polo que en caso de atoparnos con placas de xeo no medio dun desprazamento, compre reducir a velocidade e conducir con suavidade, especialmente a hora de frear. O que temos é que reducir moito a velocidade, tamén ter a distancia de seguridade, máis distancia de seguridade entre os coches, intentar frenar sempre con motore, evitar os frenazos bruscos, volantazos, e despois tamén en algún momento, se vemos a cousa complicada, é mellor parar e informar aos medios de emergencias. Son algunhas das pautas a ter en conta para evitar incidentes ao volante nunha recta final das vacacións de Nadal que ven da man de baixadas no termómetro. Nestas últimas horas tamén ocorreu unha falcatruada ou suceso extraño no concello de Cervantes onde alguén abriu a porta do silo onde se almacena o sal. Derramaron unhas 20 toneladas do produto que se usa para evitar o xeo e a neve no asfalto. Fáisenos moi difícil de entender o motivo que levou a unha ou a varias persoas a romper o candado que pechaba este silo e forzar a porta para que se derramaran así as 20 toneladas de sal de mina para limpar as estradas que contiña este almacén. Unha vez máis, demóstrase que hai xente para todo, persoas que actúan sen pensar nas posibles consecuencias que poden ter este tipo de actos. Pois moi malo, a máis no tempo que estamos. A que ven tirar o sal? Se é unha cousa que é necesaria para que podan circular os coches, para que poda pasar unha ambulancia se fai falta, para mil cousas. Iso é unha vergüenza. E precisamente estes días aquí... Callar que é unha nevada horrible. Imagínate todo o saleiro vacío. A xente que se enferma alguén por degrada ou por aí arriba non hai como pasar. Está todo, as carreteras están horrible. Iso non se pode facer, hombre, hai que ter un pouco de decencia. Na farmacia da localidade a reacción foi a mesma. Se derramaron ben non tará, digo eu. Se derramaron ben non tará. Ben o inverno, ben a neve, pois estopear que eso fai moita falta que boten. Estes días ten pasado moito os camións da Diputación e tal, e os do Concello, entonces pois é imprescindible que boten sal na carretera, entonces inhabilitar o saleiro, pois claro que non é adecuado. Fai moito daño. Pode haber hasta accidentes por non haber sal. O silo está completamente baleiro, co cadeado roto. Un chiste malo, unha broma pésima que obrigou a área de xestión da Deputación de Lugo a mercar sal mariño de urxencia para evitar que se formen placas de xeo nas estradas. Se cadra, os que derramaron a sal a mantenta non pensaron en que este sal é un ben de todas e todos e que cando se bota nas estradas é para evitar accidentes. Da montaña á costa porque houbo unha nova vertedura de augas fecais en Cangas. Desta volta é na zona de Santa Marta e os veciños foron os que deron a voz de alarma o día de Reis. 24 horas despois continúa vertendo polo antigo aliviadoiro do Cantón. É a segunda vez en menos de 24 horas que Félix baixa as rochas e fai esta chamada ao 112. Bo día, ven a denunciar unha vertedura que se está a facer aquí en Santa Marta, en Cangas. O antigo aliviadoiro do Cantón segue vertendo ao mar. O problema, segundo Augas de Galicia, é que hai unha sobrecarga hidráulica. Os veciños din que a depuradora non dá abasto. Eu creo que a depuradora de Cangas non dá abasto a todo o que está a pasar, entonces eles alivian onde poden de cando en cando para non sobrecargar tanto a depuradora que hai en Cangas. É pouca bomba para tanta poboación. O que máis indigna os veciños é o cheiro que desprenden as verteduras, malia que din que é moito peor na época de verán. No verán hai máis xente, entón, pois, o cheiro é moito maior. No inverno non se aprecia tanto. Que fallan las bombas e entonces salen las aguas fecales toda la playa. Non é un problema de agora e expedientes abertos polo Seprona dende hai 10 anos. Tampouco é deste punto en concreto. Afecta, din, a todo o litoral de Cangas. Se ten detectado verteduras en Vilariño, en Aldán,
Aquí, en Masó, mesmo diante da praza de Abastos de Cangas, que non fai no mes de decembro, ainda ocorreu unha vertedura. Os veciños piden solucións urxentes. Estamos un pouco fartos desto e a ver se, por favor, lle busca unha solución e acabamos con isto. Despois da chamada de Félix, axentes do Seprona, da Policía Local e persoal de Augas de Galicia estiveron no lugar, nas rochas, tomando mostras. Dende a Consellería de Medio Ambiente din que o Concello comunicou que o bombeo funciona e que hai que agardar a que non chova para regular a rede de saneamento e restablecer a normalidade. A Xunta está a facer un seguimento por se houvese que abrir un expediente e mesmo chegar a sancionar a UTE que se encarga da xestión da auga en Cangas. Os veciños de Untes, unha parroquia de Ourense, piden protección para unha fonte pública contra a que non paran de bater os coches. Aseguran que xa sufriu polo menos media dúcia de arremetidas. Os golpes son accidentais, pero causan desperfectos graves. Dende o último choque, a fonte está sen auga. Instalada no ano 1998, a fonte da Asociación de Veciños de Santo Estevo de Untes non ten levado boa vida. Está pegada á vía do tren no cabo dunha praciña e adéntrase no camiño asfaltado, o que a converte en branco dos vehículos camións, sobre todo, que manobran marcha atrás. E veñen e dan aí a volta os coches e desfan todo, porque puxeron a raia amarilla, pero como se non a puxeran. Un foi o da basura, e o mesmo que arrimou para atrás e tirou con ela. E outra un camión que está aí traballando, deu dar para atrás e tan chimpou. E outro camión máis. Muchísimas veces, unhas 7 veces ou algo, que chimparon. Veñen, en vez de se meter para arriba, que podían meterse para aí para a carretera, para arriba, ou dar a volta e vir para atrás. O peor, din os veciños, son os que marchan sen avisar. Dá marcha atrás ou algo e debe estar nun punto non visible para os seus espellos e xa van unhas cuantas veces que a tiran. O que pasa é que normalmente non avisan. Unha das veces quedou bastante mal, que quedou toda de lado e bastante peligroso. Nos ainda vallamos e tal, co que tiñamos para que non se acercara a xente, pero... Ao estar situado ao pé do cemiterio, esta fonte abastece os veciños que van levar flores, pero agora está sen auga. Tamén teñen unha villa, pero está vandalizada. No, porque eu vivo aí mesmo, diante diso cruceiro. Entro xa atrás da casa, que non acollo aí. Pero outros que veñen non sei onde acollen. Piden medidas de protección para evitar novos accidentes. O que había que poñer aquí uns cousos por aquí ao redor, uns ferritos, para que non, cando viña o camión que pare aí é que non a chimpe, porque xa polo menos xa leva 6 veces chimpada. Agardan que se tomen medidas antes de que volva a caer. En Ferrol, o muro que separa o centro urbano do Arsenal Militar ten os días contados. A súa desaparición mudará por completo a fachada marítima da cidade. Un cambio que non deixa indiferente a ninguén. Un muro que impide a vista natural á ría e que separa o centro da cidade de Ferrol do solo militar do Arsenal e que agora ten os días contados. Non hai muros en ningún lado ya, no. Pero por el otro lado es parte de Ferrol, de la historia de Ferrol e non sei. Sempre son mellores as pontes cos muros. Os muros parece que separan, as pontes unen, verdad? Entonces, bueno, paseando por ali por o paseo marítimo, bueno, vai carril bici, eu penso que vai quedar bonito. A derruba da muralla suporá a transformación da fachada marítima da cidade desde o barrio histórico de Ferrol Vello ata Caranza. Supoño que Bazán e todo eso, supoño que se verá moito mellor. Mas as barcos e todo eso. Cambia de vista, así como non se ve nada. E quizás seguramente po turismo, que non sei, sempre o mar sempre chama máis. Un enreixado a diferentes alturas virá a substituir a muralla que en todo caso respectará o muro orixinal do século XVIII. Do final parecía que non se iba a facer nunca, entón, bueno, pues estamos satisfeitos. A paisaxe vai ser, dende logo, moito máis bonita. Hombre, digamos, unha mellor vista ao mar e iso, e máis a lo que é el Arsenal e todo eso. Se vai poder ver o Arsenal, que, bueno, o mar non sei se verá moito, pero desde logo creo que é unha paisaxe que merece a pena e que é moi singular e que vai quedar ben, espero. Coa desaparición do muro, Ferrol recupera a mirada cara á ría. Hoxe é unha xornada de resaca en Marín tras a chuvia de millóns que onte deixou a lotaría do Neno. Cansos tras a cesta, pero felices
por repartir en eses 20 millóns de euros entre a veciñanza, os responsables da Administración de Lotería non cesaron de recibir hoxe os parabéns de veciños e clientes. Todos coinciden na importancia dun premio desa contía e na repercusión que pode ter na economía local. Pasadas as festas de Nadal, toca volver á rutina, pero en Marín é hoxe algo máis levadeira. 20 millóns de euros teñen a culpa. As facianas dos loteiros que venderon os 100 décimos dos 6.703 reflicten a resaca emocional dun premio deste calibre tras 50 anos e varias xeracións á fronte do negocio. Despois de tantos anos é unha alegría moi grande. E despois, bueno, como dio noso lema, en tica toca. Elna é unha das afortunadas. Xa se achegara onte para celebrar cantos loteiros a súa sorte, pero volveu esta mañá para reiterarlles o agradecemento. Estaba sentada no sillón, vendo o sorteo, de repente sale o primeiro premio e me desapareceu. Sonáballe o número. Foi para a habitación, veu de volta e dixo, tocounos. Por fin tocounos. En ese momento non reaccionas, quedas bloqueado, pero despois estou sin dormir, estou sin... porque non o dou asimilado. O que si ten claro é en que vai investir os cartos do premio. Está repartido cos fillos para tapar cousas que facían moita falta, pagar algunhas cousiñas e como esta nena en febreiro está de cumpleanos, vamos a levala a Euro Disney. Algún que outro cliente achegouse tamén para cobrar premios menores. Vin cobrar o reintegro e o que me tocou e, bueno, a cada un toca o que lle toca. 120 euros, xa vou contenta. Por lo menos non perdín. Iso sí, todos comparten a satisfacción de que a fortuna caera en Marín. Por supuesto que sí, eso sempre. Algo quedará. De momento non conozco a nadie que tocar, pero me alegro. Sea que sea, que uno me da igual. Pero quedo contento, de verdad que sí. Moi contentos de que tocaran no pueblo porque hai moita miseria. Claro, porque eu tamén teño un negocio que era que a xente teña cartos. Se a xente non ten cartos, non fago vida. Veu xente xoven con niños pequenos que dices, bueno, están empezando a súa vida, que bonito, que teñan un impulso así. E despois eso, que eu penso que vai quedar moitos cartos en Marín para todos o resto dos comercios. Bueno, revitalizar un pouquiño. Na Administración do Porriño, esta mañá atopamos longas ringleiras. Moitos eran os agraciados con ese segundo premio do sorteo do neno que ian preguntar como había que facer para cobrar o décimo ou as participacións. Aquí repartíronse case 26 millóns de euros. Longas ringleiras nesta Administración de Lotaría do Porriño, X da sorte tamén coñecida xa como a Doña Manolita Galega. Este número, o segundo premio do sorteo do neno, vendeuse en exclusiva neste local. Un total de 330 décimos de 75.000 euros cada un, moi ben repartidos na vila. Moitos que te veñen a preguntar, a decir, eu teño, son centos de chamadas que estamos tendo, ao final, pois eso, a ser en participacións, pois máis de 1.000 persoas aquí de Porriño, pois que foron afortunadas. Entón, para nós, é un premio como se fora noso. A meiran de parte en participacións como esta feitas por varios alumnos do Instituto Ribeira do Louro para poder custear a súa viaxe de fin de curso coa venda de 1.000 participacións, cada unha agraciada con 13.600 euros. Cartos que tamén chegaron a Tui, xa que algún deles formaban parte do equipo Riba de Louro deste municipio. Así que este mércores aquí todo era ledicia. Tocou. O meu fillo, a mí non. Pero bueno, todo é para casa. Estou facendo cola, teño un reintegro porque veña a sellar a primitiva, todo de paso se o canjeo por outro. Bueno, a mí non, de momento non, vou saber agora. Un segundo premio que deixou tamén 525.000 euros nunha familia de Baiona que mercou 7 décimos deste número. Dende esta administración, que a maiores vendeu 2 décimos do primeiro premio, seguen dixerindo tanta chuvia de millóns. E ao final foron casi 26 millóns de euros, entón moi contentos, a xente ven a felicitarnos, a preguntar como facer para o cobro das participacións dos premios. Sempre, aquí toca sempre, moito ou pouco, toca sempre, é unha alegría. Esta administración entregou xa 38 grandes premios. Este mércores moitos viñan a informarse de como cobrar esas participacións. Tardarán uns días, iso sí, e farase a través do banco, pero todos aseguran que a espera ben vale a pena. Hoxe, día 7 de xaneiro, comezan oficialmente as rebaixas e xúntanse os que buscan as gangas cos que queren cambiar ou devolver algún agasallo de Nadal, Xoel.
Sí, por iso tendas como as deste centro comercial están prácticamente ateigadas dende primeira hora desta mañá por aqueles clientes que intentan localizar os mellores prezos, particularmente en roupa ou en calzado. Arredor dun 92% dos consumidores do noso país ten previsto realizar algunha compra durante este mes de xaneiro. Eses clientes coinciden hoxe tamén cos que veñen realizar cambios ou devolucións daqueles agasallos cos que tanto Papá Noel como os Reis Magos non atinaron por completo. En calquera caso, hoxe dá comezo un dos períodos de maior actividade comercial no noso país. Vin cos meus pais e co meu irmán a cambiaron as cousas que trouxeron os Reis Magos, porque a veces equivócanse, pero bueno, a ver, a verdade é que hai boas rebaixas, solo que xa nalgúnas tendas xa estaban antes cos Reis, pero comprei unha cazadora e logo a miña nai comprou unhas botas. 30-40%. Sí, yo creo que sí, bien, sí. Non sei que levaron, que colleron. Pues un pouco de todo, como hacemos todas as mujeres, un pouco de todo. Contribuir un pouquiño ao capitalismo, veníamos dicindo agora a coña esa, así que, bueno, a ver o que hai, as rebaixas que hai, coller algo que sempre ben, pero bueno, sen gastar moito, que a costa de xaneiro estarnos a costar un pouquiño agora xa. Tras os agasallos de Nadal chega a fase das devolucións. Os Reis Magos, como Papá Noel, non poden atinar sempre e a partir de hoxe moita xente trocará ou devolverá algúns presentes que non resultaron ser o esperado. O 40% dos españois faino. Para gustos hai cores, e hoxe algún xa anda a cambiar paquetes. 7 de cada 10 persoas reciben regalos non desexados. Eu creo que o máis problemático é o tema da roupa, que hai a veces que, claro, tes unha talla, depois os turróns de comer, a talla non é a mesma, e dice, ui. Este ano hubo que cambiarlo porque non me gustou nada. Non. Podemos saber o que? Un jersey. As pistas se van dando ao largo do ano, e cando chegan as fechas, faise a historia. ¡Claro que sí! Porque os magos necesitan axuda, o importante é ter olfato. Un perfume. Pienso que el perfume siempre es un regalo muy personal y no siempre acierta a la persona, y una vez me regalaron un perfume y tuve que, bueno, ir a cambiarlo. Un jabón de la cara que olía muy mal. Sí, una pastilla de jabón así que no la pude utilizar. Me regaló una colonia y a mí no me gustaba nada. Yo no sé, debe de hacer como 13 años, está entera. Porque non me gusta nada. Así chegamos ao día de decepción, desconcerto ou disimulo. Sí, una vez que me regalaron una picadora de manual, así como un molinillo. ¿Para qué vio esto? Sí, que non sabía ni para qué era, la verdad. Porque claro, hoxe en día hai tanta oferta que é moi difícil atinar. Pero bueno, puxo esforzo, puxo entusiasmo, puxo tempo, puxo cartos. E iso é importante. E ti acertaches? Bueno, tampouco moito. E cando pasa iso, como o levas? Disimulas ou directamente hai que ser sincero? Como? Dientes. Día de dentes tamén vale, e de devolución. 4 de cada 10 devolven algún agasallo de Nadal. Nas provincias de Ourense, e sobre todo na de Lugo, foi este un branco Nadal. Aproveitando a xornada festiva, centos de persoas visitaron a paisaxe nevada do Cebreiro, en Pedrafita. En especial familias con rapaces que enredaron tirándose bolas de neve ou escorregando nunha zorra polos arredores. Na tarde de Reis, o Cebreiro acolleu centos de visitantes na procura dunha paisaxe cuberta de branco. Acudiron sobre todo familias con pequenos que non desaproveitaron a ocasión para xogar con bolas de neve ou para deixarse esvarar sobre zorras monte abaixo. Pasando moi ben na neve. Sou da Coruña e gustame moito facer iglús. Eu collín un aparato para hacer bolas de neve. Collín un frisbee para tirarme pola neve. Un día de neve con Día de Reyes, con todos os pequenos equipos piden basicamente eso, sí. Que son cousas, bueno, que hai que se usan no inverno ca neve, no? Os trineos, as paliñas, bueno, as cousas de facer as bolas de neve. Os asistentes a esta festa da neve proviñan de todo o país, principalmente das cidades de Lugo ou da Coruña. Pero tamén os había chegados de outras latitudes que nunca antes viran unha paisaxe nevada. Contento e flipado, la verdad, porque nunca vi la neve, o es la primer día que veo la neve. Aproveitando o Día de Reis, que era festivo, dixemos, bueno, traer os pequenos para que pasaran o día xogando. Pola mañá había pouca xente, pero ahora animouse moito.
Ahora animouse moito de xente. Antes pola mañá non había moita, pero agora sí. O certo é que cada ano que neva, pois coñeces un poquinho máis, hai máis xente que ven, sobre todo familias que achéganse cos rapaces para moitos é a primeira vez que a ven, outros xa repiten, gústalle, non ten pois os mesmos servicios que ten pois unha estación de esquí ou igual outros povos que están máis adaptados, pero ten o seu encanto. Ao final, quizás esa pequena aventura de vir aquí co coche, pois igual un poquinho que temos que intentar solucionar. Por momentos, o espazo para aparcar arredor do Cebreiro quedou xusto, o que non impediu que todo o mundo gozase dunha xornada festiva, onde o maior agasallo era pasalo ben na neve. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias. Non marchen, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.